Benvidos a todos e a todas a este programa de Nadal que facemos aquí desde o taller de radio do Isidro Parga Pondal. Este ano estamos aquí en directo para celebrar unha das nosas festividades favoritas do ano, o Nadal. E imos a facer unha serie de seccións e a ter máis música como esta que escoitamos agora ao principio. Para comezar, imos facerlle unha moi breve entrevista a Belén, que está aquí ao meu lado. Este ano foi a miña profesora de psicoloxía. Témola aquí como último día porque se vai xubilar e queríamos facerlle algunha pregunta. Moi boas. Belén, que pensas que estes anos dando clases, que non sei canto tempo levas dando clases, Pois 32 anos. pois que pensas que estes 32 anos che aportaron a nivel persoal? Pois moitísimo, porque ensinar é unha tarefa difícil, pero tamén que ten moita responsabilidade. E o alumnado pois sempre aporta e é enriquecedor, non? Para nós, como profesores. Pois tamén aprendemos de vos, que sodes os alumnos. Notaches como un cambio moi grande, o millor, dende o principio dando clase ata agora? O cambio tanto no alumnado e tamén en min, non? Vas cos anos, vas collendo máis experiencia e vas adaptándote tamén de outra maneira aos cambios legislativos, normativos, non? Con respecto á materia, pero hai un trasfondo onde continúa igual, non? Nos rapaces a ilusión e o traballo no instituto. Despois sí que é certo que as xeracións van transformándose porque tamén é verdad que a sociedade cambia e iso sempre é moi positivo. Pues, moitas gracias, Belén. Temos moi pouco tempo, así que non che podemos preguntar máis cousas. Moi ben. Pero Desexar felices festas a todos, unha boa entrada de ano e parabéns por este proxecto e polas actividades que estades desenvolvendo. Pois moitísimas gracias. Bo Nadal. Pois empezamos agora, temos unha canción que nos van a tocar os de cuarto da ESO e despois ven a sección do Orixe do Nadal con Sara e Lola.
Estes alumnos de cuarto da ESO B, C e D acaban de deleitarnos coa canción Privilegio Raro. Agora, miña compañera Sara e eu imos vos falar da orixe da Navidad. Vos empezar explicando pois, como empezou, xa que desde que empezou ata agora pois, pasaron un lote de cousas. Hai que resaltar que eran varias as festividades que xa tiñan a lugar a finais de decembro xa no territorio romano, coexistindo durante os inicios do cristianismo, celebracións da antiga religión romana, xudía, persa, bueno, moitas religións en xeral, que eran maioritariamente vinculado ao solsticio de inverno do hemisferio norte. O emperador Constantino foi o primeiro en legalizar o cristianismo para así crear unha certa superioridade do cristianismo sobre as demais prácticas. Estableceu en decembro a conmemoración para o nacemento de Cristo, aínda que, moitas fontes apuntan a que Jesús é máis probable que nacera en primavera. Contou co apoio do Papa do momento, o Papa Julio. O término Navidad provén do latín nativitas, que significa nacemento. Así é, agora vamos a falar un pouco das festividades que, como decíamos, tiñan lugar nesta época de finais de decembro, centrándonos especialmente nas romanas, pois son as que, en certo modo, tiveron máis influencia. Por unha parte, o propio 25 de decembro, probablemente por iso Constantino escollera esta data, porque así, pois digamos, o cambio de religión e de costumes non era tan de sopetón, era máis gradual, pois celebrábase o Sol Invictus, que era un culto á divinidade solar asociado ao nacemento de Apolo, que era pois, o deus do sol, entre outras cousas como a medicina ou a música ou así. E despois, ademais, durante unha semana de data un pouco variable, pero que tendía a situarse entre o 17 e o 23 de decembro, tiña lugar as Saturnales, ou tamén conhecidas como Saturnalias, que eran pois, un culto ao deus Saturno, xa que os romanos eran politeístas e crían en varios deuses que pois, tiñan diferentes funcións, digamos. Por que era nesta data? Pois é unha data variable para empezar porque era segundo cando fora o solsticio de inverno, que, como digo, pois tendía a coincidir durante estas datas. Eran festas relacionadas coa agricultura e coa cosecha. Entón, como durante o solsticio de inverno é o día que menos luz hai no ano, xa que o sol ponse moi cedo e sale bastante tarde. Entón, esta situación causaba que pois, os agricultores e os escravos non tuveran, digamos, tanto traballo, incluso puderanse permitir aprazar un pouco este traballo cotidiano porque pois, non había moito que facer, porque pois, sin sol a agricultura tampouco tiraba moito lume. Entonces, pois, aproveitaban estes días pois, para visitar a familiares e amigos, intercambiar regalos e celebrar grandes banquetes públicos, o que nos pode recordar un pouco as nosas propias costumes no Nadal. Ademais, é curioso porque eran xusto unha época na que os escravos gozaban de gran permisividade, pois podían vestir as roupas dos seus señores e ser atendidos por estes sen recibir ningún castigo, o cal tamén soaranos despois en épocas, en costumes que nos explicarán outras compañeiras de pois como celebraban os escravos estes días e así. Pois eso é un pouco a orixe do Nadal. Sí, agora estes compañeiros nosos de terceiro da ESO van nos tocar a canción 25 de diciembre para recordar esta gran fecha que, como decimos, foi escollida polo emperador Constantino.
Benvidos de novo, agora continuamos con outra sección despois desta maravillosa actuación dos alumnos de terceiro. Imos vos falar de facer algunhas recomendacións para estas datas, pois de libros e películas relacionadas coa Navidad. Quizá dos exemplos máis coñecidos é a novela de Charles Dickens, que en castelán titúlase podes encontrar tanto como Canción de Navidad ou Cuento de Navidad. É unha historia que moitos coñecedes porque se contou de novo en outros formatos como películas ou incluso pois versións de Barbie ou de Mickey Mouse, na que o Scrooge, que é un home avaro e egoísta, recibe a visita na víspera de Navidad da fantasma do seu antigo socio, e pois isto lévao a unha serie de aparicións de fantasmas das Navidades pasadas, presentes e futuros, que pois despertarán grandes emocións no protagonista. É unha historia preciosa, cunha mensaxe moi bonita, e pois que é un clásico que sempre se disfruta. Se non vos gusta tanto ler ou vos apetece máis unha película, deste libro tamén hai unha versión cinematográfica adaptada. Hai varias, pero a miña preferida é a de 1951. O director é Brian Desmond Hurst. A historia é basicamente a mesma que a do libro, pero os actores son moi bons. A adaptación para min é das mellores, a que máis me gustou. E ademais ten ese ambiente de Nadal que, pois, oscuro, máis ben cómodo, digamos. Sí, outra gran recomendación, para min creo que é dos meus libros de Nadal favoritos, Cartas de Papá Noel, de J.R.R. Tolkien, que non foi unha novela que el publicara, senón que diría hasta que foi póstuma, xa que el durante moitos anos, no mes de decembro, pois escribíalle cartas como se fora Papá Noel que recibían os seus fillos. Pois este libro recolle todas estas cartas que ademais viñan adornadas con debuxos, nas que Papá Noel pois relataba as súas historias, como era a vida no Polo Norte, pois van desde 1920, que foi a primeira nota para o seu fillo maior, ata 1943, que a última é moi conmovedora correspondencia coa súa filla en 1943. Ademais de demostrar unha vez máis o talento de Tolkien, pois demostra que era unha persona moi maja, que facía así cousas moi monas. Ademais o libro que é unha preciosidade, porque as edicións así máis actuales suelen ter como a carta, digamos, transcrita, pero tamén a carta original, con unha caligrafía preciosa e debuxos e tal, pois é unha auténtica maravilla que podes pedir a Papá Noel, pois así enterades vos da súa historia. Outra película así ambientada no Nadal en esta época é El origen de los guardianes. Eu creo que sí que é coñecida, pero non é que avise moita xente. É de 2012, o director é Peter Ramsey. A historia conta sobre Jack Frost, que é unha figura inmortal despreocupada que crea diversión invernal para os nenos e que realmente eses nenos non creen nel. E iso cambia cando Sombra reúne as súas forzas pesadelo para provocar a desesperación global e facer que os nenos deixen de crer nos gardiáns da infancia, que son Papá Noel, o Coello de Pascua, a Fada dos Dentes e o Home de Area. Produciuse en Estados Unidos, como a maioría, personalmente era unha das miñas preferidas cando era máis pequena, e unha das que, aínda que xa vin moitas veces, repetiría sempre. En cambio, se queredes como un xiro máis oscuro a estas lecturas navideñas ou películas, podedes probar coa mestra do misterio, que non pode ser outra que Agatha Christie, que ten tamén unha historia de Hércules Poirot, o seu gran detective belga ambientado nesta data, que é Navidades Trágicas, na que pois un anciano de repente morre en Noiteboa e Hércules Poirot, que casualmente andaba por ali, é chamado para resolver o misterio. O que pasa é que é máis difícil do que el pensaba que iba a ser, porque parece que todo o mundo quería ver morto a este home. Entón, pois, ten moitas investigacións que facer, porque para os detectives nin siquiera Noiteboa é un día de descanso. Tamén unha película así con un xiro máis escuro é Os Gremlins, é unha peli de 1984 que tampouco creo que moita xente vise. Os meus amigos non a coñecen e conta é unha historia de un mozo que se chama Billy Peltzer, que recibe un agasallo polo Nadal de parte de seu pai, que é un Mogwai, que é unha criatura que, a pesar de ter un aspecto amable e cariñoso, hai que ter especial cuidado con ela, porque non pode nin entrar en contacto coa auga nin comer despois de medianoite. E ao incumprir estas normas desenrólase o que é a historia da película. Esta película é divertida e tensa por momentos, aínda que ten unha estructura de película de terror, transformase rapidamente nunha comedia absurda e ten ese estilo característico dos 80 que me gusta e que
actualmente está bastante de moda por series como Stranger Things. Bueno, tamén así unhas últimas recomendacións rápidas para non seguir, para que teñan esa oportunidade de oír aos vosos compañeiros de terceiro da ESO. Pois un clásico non pode faltar, como é Mujercitas, que aínda que non se ambienta estrictamente no Nadal, sí que ten o comezo da historia é o propio día de Nadal, e despois pois é unha lectura que me parece perfecta para estes meses de inverno, estar na cama, lendo e así. Despois tampouco pode faltar outro clásico, pero esta vez máis infantil e máis reciente, como é Como Grinch roubou a Navidad, de Dr. Seuss, que é unha historia que todos coñecemos e que ademais ten un par de películas, non? Se non me equivoco. Sí, varias adaptacións, algunhas en dibuxos animados e outras máis en versión máis real. Así, outras películas máis de dibuxos animados, tamén está Klaus, que, bueno, pois, ademais de ser menos coñecida, é española, que non atopamos tantas. Produciuse en 2019 e o seu director é Sergio Pablos. Conta a historia dun mozo carteiro escandinavo chamado Jesper que ten a oportunidade de deixar a súa marca no mundo cando se lle encarga a tarefa de levar o servizo postal a unha convulsa cidade do frío norte, onde coñece a un misterioso fabricante de xoguetes de barba branca chamado Klaus. É unha película definitivamente pouco coñecida, pero que gusta moito é que, ao contrario das pelis de Nadal que falei hasta agora, pois é máis suave, máis tranquila e reconfortante, aínda que non deixa de ser dinámica. Sí, pois parece que agora está vendo outra vez un repunte tanto en pelis navideñas como en libros, que se está vendo, creo que este año, pues, sobre todo en libros, chegou este ano a España, víase vindo recentemente en Estados Unidos, pero ahora tamén están publicándose moitos aquí no noso país, e sobre todo eu destacaría que no xénero do romance está vendo un montón de novelas, como Club de lectura para alérgicas al muergo, de Andrea Izquierdo, ou Imperfectas Navidades, de Cherry Chick, que son novidades deste mesmo ano, que a verdad non sei que tal estarán, pero pola súa trama parecen bastante interesantes. E ata aquí, agora van tocar os nosos compañeiros de terceiro, e deixamos con eles. Bueno, somos Sara e Pablo e ímos falar dunha historia moi emotiva de Nadal que é coñecida como a Tregua de Nadal. Foi unha tregua que se dou entre o 24 e 25 de decembro de 1914, o sea, estamos situados na Primeira Guerra Mundial, no frente occidental, no que batallaban tanto alemáns como ingleses, e hai que tamén ter moi en conta a propia situación dos soldados. Despois de varios meses de guerra estaban desanimados, comezou a guerra de trincheiras, estaban convivindo con condicións climáticas terribles, prácticamente xa non podían aturalo máis, entón o día de Navidad pois os soldados alemáns decidiron ir ao medio do campo de batalla en símbolo de paz para celebrar así o Nadal, para conmemorar o nacimento de Cristo, porque xa tamén había moito cristianismo aí na época, e para así, desa maneira, pois celebrar e poder ter un momento de paz no medio da guerra. Os soldados ingleses aceptaron de boa gana, entón, durante o que durou o Nadal, pois estiveron intercambiándose regalos, por exemplo, o que tiñan os soldados que podían regalarse como tabaco, comida,
tamén se comenta que hai moitas versións de que xogaron ao fútbol. Hai quen di de que xa había soldados que lavaron un balón, hai quen din que usaron as latas de comida, e bueno, basicamente o espírito navideño estaba aí, que é moi emotivo, porque expresa como o ser humano, aí, cando non pode aturar máis, pode intentar buscar unha saída, tamén emotivo, porque é o feito de darse conta de que o rival, o inimigo, é tan humano como a ti. Entón, poden chegar a un acordo, chegaron a unha paz, a tregua de paz, pero logo, lamentablemente, non podía durar para sempre, seguían estando en guerra, entón, ao final, tiveron que seguir, e logo, os gobernos, os políticos e os medios de comunicación, ante esta paz, intentaron censurala, e tamén foron condenados por traizón, porque estaban saltando esa guerra, estaban festexando co inimigo, iso non podía ser aturado. Tamén respecto a isto, ademais dos testigos e dos que se contou, deuse a coñecer esta historia porque hai unha banda de música sueca chamada Sabaton que ten unha canción basada nesa historia que se chama Christmas True. E agora a miña compañeira Sara falarávos dunha situación parecida doutra tregua. Bueno, pois como dixe Pablo, a dele era na Primeira Guerra Mundial e a miña na Segunda, que sucedeu pois na batalla de Stalingrado, e non é por darvos a chapa da historia, pero fijo que vos son esta batalla porque é calificada para moita xente como unha das máis sangrientas da historia, foi unha batalla extremadamente dura na cal pelexaron nazis e o Exército Vermello da URSS. Aconteceu o 24 de decembro, o día de Noiteboa, e o que pasou era que os soldados soviéticos estaban pois esgotados de tanto pelexar, estaban pelexando contra a invasión nazi, foron unhas condicións moi duras, e o goberno, para pois intentar premiar de algunha forma esa batalla que estaban tendo, levaron a un dos violíns máis populares dese entonces, que durante en medio da guerra empezou a cantar pezas, a tocar pezas moi importantes da cultura. Cando rematou a parte máis rusa e tal, tamén empezou a tocar pezas típicas alemás, o cal causou un certo sentimento de emoción nos alemáns, hasta que un dixo, por favor, sigue tocando, e así deuse lugar a unha pausa de 1 hora e media, na cal non se escoitou ningunha arma, senón simplemente personas que ao final non eran tan distintas, escoitando e disfrutando da música, que resulta pois moi impresionante. Non tivo o auxe da tregua da Primeira Guerra Mundial, pero sí que foi unha pausa pois bastante importante, pois que a emoción das Navidades. Isto é todo. Deixámosvos agora cos alumnos de cuarto B, C e D, que a canción de I Feel Good. 2, 3 e 4.
Bueno, seguimos nós, despois desta representación de I Feel Good tan boa. Nós imos a ser un pouco grinch e vamos falar de idas de ollas das navidades, que, bueno, que a todos se nos van a cabeza un pouco cas navidades, pero que alguén frene xa ao alcalde de Vigo e deixe as luces de Vigo. Non podo falar de experiencia personal, Cristina, sí. Eu estive en Vigo, na Noria, fixen 10 minutos de cola porque me colei, pero a xente fixo 3 horas de cola. Eu non iba a falar xa tanto a xente que colle, que, oye, genial, turismo, movimento económico, genial. Se non vou falar do que comentou este alcalde sobre os gastos deste ano, que a verdade é que son para levarse as mans á cabeza, e xa sin falar das facturas da luz. Estímase non, dixo o propio alcalde, como non minta, que, bueno, te dis que minte un pouco, os gastos van a 2,37 millóns de euros, solo luces. Eu dixen que el mentía nas ganancias, que dixo que iban ganar aproximadamente 1.000 millóns de euros. Eu dixen que mentía nas ganancias, non nos gastos. Bueno, e outro dato que a min me sorprendeu é que Vigo é o concello de España que máis gasta en luces só por detrás de Madrid. Hai que ter en conta que Vigo non chega ao medio millón de habitantes, en Madrid supera os 3 millóns. Hai máis de 2 millóns de diferencia de habitantes. Que deixen xa, non sei, as luces de Navidad. A ver, a min algo que me fai moito máis gracia que Vigo é a xente que decora a súa casa de Navidad e convirtea nunha discoteca nestas fechas. Seguro que tes algún veciño que, bueno, ou máis de un veciño que decoraron as súas ventanas con luces que non combinan nada. A min non me pasa, porque eu vivo en unha rúa de Malpica chamada Canido, que é onde se baixa a playa, na cal non só ben queridísimo alcalde, non por tirar merda nin nada, apenas hai luces na miña rúa e hai luces de Navidad, só hai luces en Navidad, que poñen xa luces en Malpica. Bueno, a ver, meus veciños sí que decoran as casas de arriba abaixo con luces. Espero con luces que non combinan nada de máis. A ver, a verdade é que as típicas casas xigantes de máis de 300 metros cuadrados que deixen de poñer tantísimas luces en cada esquina tan parpadeantes porque non son moi epiléptico friendly, e como pase por aí un epiléptico vai quedar frito. Pero bueno, xa imos a ir agora a unha noticia máis reciente, que é a de o Zara do centro de Coruña, que a ver, que literalmente foi Zara dicindo jaja, Merry Christmas, e xente dicindo jaja, Merry Christmas, todo o mundo dicindo jaja, Merry Christmas. A verdade é que iba a ir un día a velo, porque estaba en Coruña e tal, e había unha cola, que había máis de 50 personas na cola. A ver, eu cando pasei por aí non había cola, non sei se era pola hora, pero, a ver, eu non sabía nin que había un Zara casi. Pasamos por aí onte entramos e non hai basicamente nada que mirar, só é unha tienda cun montón de luces para a xente vai sacar fotos. Non sei, é bastante interesante. Documentámonos para a situación. Sí, había moita xente, era moi agobiante. Pero bueno, cousas de idas de ollas de Navidad, xa non nos imos a meter en prezos da comida, porque a verdad non me queixo, eu son a maior fan, e xa non nos imos a meter en prendas de roupa. A ver, eu trouxen un jersei navideño, que tampouco son moi fan, pero bueno, teño dous. Teño este e teño outro especial para fin de ano. Un pouco cínico, por a miña parte. Bueno, pois por aquí o imos a deixar e deixámosvos agora con primeiro de bacharelato ca canción New York. E agora imos facer unha pequeniña pausa. Errores de principiante. Agora imos facer unha pequena pausa porque vai soar o timbre e despois os compañeiros de
cuarto da ESO van nos tocar unha canción, de primeiro de bachiller, perdón, van tocar unha canción, e logo eu máis unha compañeira faremos un calendario navideño de cousas que facer. Equivocámonos cos tempos, probleminhas. Xa está, solo eso.
Despois desta magnífica representación da canción New York de primeiro de bacharelato, a miña compañeira Cristina máis eu imos vos a dar unhas datas, facer unha especie de calendario con celebracións do Ano Novo en distintas religións e distintas partes do mundo, porque nós coñecemos a da religión cristiana do 31 de decembro ao 1 de xaneiro, pero hai diversos países ou diversas religións nas que se fai distinto. Por exemplo, o 2 de xaneiro, en Ciudad de Cabo, Sudáfrica, celébrase o segundo ano novo, debido a que en Sudáfrica había escravitude no seu momento, e os escravos só tiñan libre o día 2 de xaneiro, debido a que o día 31 de decembro era un día moi importante. Entonces, o 2 de xaneiro, os escravos celebraban o fin de ano e consérvase esa tradición hasta agora. O fin de ano tamén se celebra noutra fecha diferente en Rusia, en Ucraína, Bielorrusia, Macedonia, Montenegro, Serbia, os países da antiga URSS. Celébrase o 13 e o 14 de xaneiro, é unha festa que se chama Bello Ano Novo, e o que pasa nestes lugares é que celebran o Ano Novo dúas veces, porque, aínda que a URSS adoptou o calendario gregoriano en 1918, que é o que temos nós, a Iglesia Ortodoxa continuou utilizando o calendario juliano, e por isto pasaron a celebrar o Ano Novo na fecha do calendario gregoriano e tamén na do calendario juliano. Despois, outro ano novo que tamén é moi coñecido alrededor de todo o mundo é o Ano Novo Chino, que este ano celébrase o 14 de febreiro para nós. É a festa máis importante do ano e hai unhas tasas de emigración enormes durante estas datas porque a xente volve ao seu país natal para celebrar esta importantísima festa que dura dende o día 1 do calendario lunar chino ata o día 15, que o día 15 celébrase a festa dos faroles. Meténdonos xa máis en tema religións, existe o Ano Novo musulmán, que se celebra nunha fecha variable, dependendo do calendario. Este ano, por exemplo, celebrouse o 6 de xullo, celébrase sempre o primeiro día do Muharram, non estou segura de se se pronuncia así, que é o primeiro mes do calendario islámico. Moitos musulmáns aproveitan este día para recordar ao profeta Mahoma e para recordar a súa emigración á Medina. Celebran esta festa tocando instrumentos de vento tradicionais e comendo alimentos que se asocian coa sorte. Chegando xa a setembro, celébrase o 11 normalmente e o 12 en anos bisiestos, e está o Día de Regalo de Joias de Etiopía, que celebran o Ano Novo en estas datas debido a que teñen o calendario etíope, que é distinto ao noso e provén do calendario exipcio. E para rematar con celebracións fora de España, aínda que esta non é un país, esta é outra religión como antes, existe tamén o Rosh Hashanah, o Ano Novo xudeu, que se celebra o 20 ou o 30 de setembro, celebrase os dos primeiros días do calendario xudeu, que é un calendario moi complexo, que é lunisolar, o sea que basease no ciclo do xiro da Terra ao redor do Sol e no ciclo do xiro da Lúa ao redor da Terra. É un calendario moi complexo. E agora, celebracións curiosas de Ano Novo dentro de España, temos en Bércholes, Granada, celebrase en agosto, debido a que no ano 1994 houbo un gran apagón o día da celebración do fin de ano e non se puido celebrar, non se puido seguir en directo as campanadas e non se puido celebrar en ningún local debido a ese apagón, a esa tormenta, o Ano Novo. Entonces, a partir de aí, propúxose celebralo en agosto para evitar calquer tipo de problema, tuvo moitísimo éxito e en este pequeno sitio de Granada, que ten só 400 habitantes, pois síguese celebrando a día de hoxe en agosto o fin de ano. E aquí en Galicia pasou unha cousa prácticamente igual en Corme, que foi que o día de fin de ano houve un apagón e a xente non puido seguir as campanadas. Por esa razón, os de Corme, que son xente moi divertida e moi graciosa e que lles gusta moito a festa, decidiron celebrar o fin de ano de Corme nunha fecha diferente. Entón, a partir de agora, cada ano, celebran o fin de ano, o propio día de fin de ano, e noutra fecha distinta, que este ano foi o 24 de setembro. E, irónicamente, colle moitísima xente, e as persoas tómanse moi en serio, e van vestidas completamente como en fin de ano. Se continuades con ganas de sair o día de fin de ano, podedes ir a Vila García,
onde dende fai xa 16 anos celebran as campanadas en vez de a medianoite a mediodía. Fan unha gran festa pois eso, ao mediodía en vez de a medianoite. Agora deixamos vos cos alumnos de cuarto da ESO que van tocar I'm a Believer. 1, 2, 3 e 4. Despois desta maravillosa actuación dos alumnos de cuarto da ESOA tocando I'm a Believer, meu compañeiro Pablo máis eu estamos aquí con Laura, unha alumna de primeiro de bacharelato que pois, é escritora e está publicando unha triloxía cuxo primeiro libro titúlase Amor en California, que está disponible en Amazon, se non me equivoco, non? Bueno, pois imos facer unhas preguntas para coñecer un pouco mellor pois como é o oficio da escritura e como foi toda esta experiencia en xeral. Primeiro de todo, como foi a experiencia? Como é a experiencia de escribir un libro e velo publicado? Bueno, ao principio tiña moitísimo medo de que non gustara. E busquei moitas formas de publicar, de feito, hasta me comuniquei cunha editorial. Solo que decidín empezar doutra maneira para ver que tal me iba, promocionando eu, maqueteino eu, a portada pedina a unha chica, fixen todo eu para ver como iba co libro, e despois si vía que todo iba perfectamente e se leía e gustaba, o publicaba en editorial. Pero foi así, ao principio decidín publicalo eu por Kindle e pois foi bastante ben. E a recepción como foi? Como dirías, gustou o libro? Sí, de feito, ao principio vendíase moi ben. E mo pedían firmado tamén. Pedíanme que comprara eu, me pagaban a min directamente a unidade e eu mandaba yo a casa firmado. Tes así algo pensado para o futuro? Para que proxectos tes no futuro? Pois pensei outros géneros. E de feito tiña un borrador un pouco máis así suspense, misterio, está aí. Porque este libro, se non me equivoco, é de romance, que non o dixemos, non? Podes nos contar un pouco así de que vai? Bueno, pois a protagonista, que se chama Eliza, pois ten uns pais moi estritos e ela quere estudiar, quere cumplir o seu soño, quere ser periodista.
pero eles queren que se unan a seu negocio, que é moito máis de economía e todo ese rollo. Entonces, pois, ela xa tiña pedido a plaza na universidade e aceptana, así que se muda ao sitio en cuestión, que en este caso é Berkeley, e pois, desde que se muda, busca apartamento e coñece a uns chicos, e pois, un deles acaban enamorándose. E como foi así o proceso de documentación? Tuveches que investigar moito sobre como era a Universidade en América, sobre California? Como foi todo ese tema? Tuve que investigar desde cando empezaba todo o curso, como eran os grados. Leva traballo, pero despois queda bastante ben, porque así, claro, non é moi diferente. Dime cuenta de que un ciclo aquí, un grado na universidade aquí, cambia moitísimo, moitísimo. É verdade o que se di de que o maior medo dun escritor é unha folla de papel en branco? Cando ti tes que poñerte a escribir, sínteste nerviosa, non tes moitas ideas pero non sabes plasmalas, tes algún problema? Sí, suele pasar. Teño abertos moitísimos documentos e deixalos así. Porque se ti tes unha idea e despois non sabes plasmala porque non te ven a forma, tes que esperar a seguir e que che veña de outra maneira. E senón, pois, buscar outras. Podes deixar esperar un tempo a ver si tes outra idea mellor. Sí, é como é este todo o proceso de escritura, sobre todo a min interesa bastante tipo como compaxinas co instituto, sobre todo ahora que estás en bacharelato, eres de ponerte a escribir todos os días ou cando non tes exames. Claro, ese problema que durante a época de exámenes non escribo nada, non sou capaz de poñerme a escribir. Entonces, agora que teño así un descanso, aproveito e pola tarde podo chegar a estar 3 horas si me ven así. Entonces, pues, axuda moito non ter nada no que pensar, además da escritura. Xa, eres de deixarte guiar polas musas, non? Xa falaches, bueno, falamos aquí de que a novela é de romance, que tes pensado tamén outros xéneros. Tes algún xénero predilecto? Algún que che guste, polo máis de todos, xa hayas escrito sobre el ou non? O que máis me gusta é a romántica, pero o suspense e as policíacas tamén me encantan. É un pouco sobre este tema, así algún libro ou autor que queiras recomendar, é un pouco tamén, digamos, as túas influencias, cales foron? Bueno, pois os autores que suelo ler pois son bastante actuais, como Mercedes Ron, Joana Marcus, Ariana Godoy. Agora tamén estou lendo unha chica autopublicada tamén, que é Nerea Pantiga, que está moi ben. E despois Holly Black, que é de fantasía, está moi ben. E Stephen King está genial. E crees que así eso, que te influenciaron no teu estilo de escribir? Sí, non? Unha pregunta que eu penso que podería ser moi interesante saber é, ti veste vivindo de escritura nun futuro? Pois oxalá. En sí estaría genial. Non o tiña pensado así como un plan, pero non estaría nada mal. Bueno, pois esperemos que teñas moita sorte con esta novela e con todas as que están por vir, que estamos seguros de que serán moitas e maravillosas. E moitísimas gracias por concedernos esta entrevista, foi todo un placer. A vos.
Continuamos agora e eu e Lucía imos a vos a contar algunhas costumes navideñas, pero máis actuais. Primeiro imos vos a falar do Festival dos Faroles Xigantes de Filipinas. Sabíades que a Navidad é máis larga no mundo que se celebra en Filipinas? Celébrano 5 meses, dende principios de setembro hasta o 7 de xaneiro. Se hai unha tradición que non podemos obviar nas súas largas navidades é o Festival dos Faroles Xigantes, un escaparate de enormes faroles con motivos navideños que se exhiben o sábado anterior á Noiteboa. O festexo soe ser ao grande na capital do país, San Fernando, onde expoñen faroles de ata 6 metros iluminados con bombiñas eléctricas. Agora, movéndonos a Xapón, hai unha tradición que leva dende os anos 70 en Xapón, que é de pedir ou ir a comer ao KFC durante as festas de Navidades. O Krampus, en Austria, ten máis que ver co terror. Quen dixo que o Nadal non pode ser terrorífico? Esta tradición, originaria de Austria, tamén se celebra en outros países de Europa Central, como Alemania ou Hungría. Trátase dun día no que o Krampus, un demonio do folclore centroeuropeo que arrastra aos nenos que non se portaron ben ao inframundo, aparece en escena da man de adultos con máscaras terroríficas que emulan ao demonio navideño que ven a castigar aos nenos polo mal comportamento. Un desfile que adoita realizarse o 5 de decembro. Agora, falando de Irlanda, é común que en todos os países do mundo se lle deixe algo de comer a Papá Noel para agradecerlle que nos traia os regalos e que continue a súa viaxe. Pois en Irlanda é moi común deixarlle un pudín feito con cervexa Guinness, que é originaria en Irlanda, ou con whisky irlandés. En Australia, o Nadal coincide co verán, igual que en Nova Zelanda. Se eres dos que viven no hemisferio norte, relacionarás a Navidade coa neve, co frío e co chocolate quente. Non obstante, no hemisferio sur adoitan celebrar as festas navideñas con un toque colorido e cálido. Se pensaches en celebralo na praia, en Australia teñen unha tradición máis que apetecible: reunir aos amigos e familiares cunha barbacoa na praia ou nos xardíns das casas para disfrutar dunha temperatura de 35 grados. E agora, os nosos compañeiros de terceiro ESO A tocarán a súa canción. Como ben sabedes, este instituto chámase IES Isidro Parga Pondal.
Bueno, moitos dos alumnos que veñen a este instituto saben como se chama, pero non saben en que participou Isidro Parga Pondal, nin que fixo, nin quen foi, nada. Pois é unha figura moi relevante na historia de Galicia. Bueno, non nos vamos a meter moito en detalles, pero participou no Seminario de Estudios Galegos. Pois os profesores do noso instituto, como viron que pois os alumnos non sabían quen eran, sobre a súa figura, e pois é verdade que a cultura galega hai que falala, hai que aprendela e todo eso. Os profesores do noso instituto compuxeron unha canción e cántana no seu coro, chamada a canción Isidro Parga Pondal, pois foi composta, bueno, a letra foi feita por Xurxo Souto, que dá clases de latín aquí, e por Lucas Espasandín, que dá clase de historia. E a música foi feita por Paulo Padrón. E deixamos vos aquí coa representación desta canción, que, por certo, escoitámola nós xa, é moi boa, o sea que estade moi atentos.
E despois esta magnífica representación deste fermoso coro, imos vos a facer un pequerrechiño story time de como Coca-Cola inventou as navidades. A ver, non tan así, pero bueno, todos temos a imaxe de Coca-Cola, verán, refresco, libertad, bueno, estas típicas cousas de Coca-Cola. Pero Coca-Cola non só se encargou de isto, senón de darlle imaxe a publicidade de Nadal, non? Pois sí, resulta, a ver, hai moita xente que asocia que Papá Noel foi unha figura feita, entre comillas, por Coca-Cola. Pero realmente Papá Noel foi representado gráficamente máis veces. O que pasa é que Coca-Cola o que fixo foi fixar unha imaxe clara, a imaxe que temos hoxe en día de Papá Noel. Porque antes dos anos, creo que foi nos anos 30, non, Sara? Antes dos anos 30... Bueno, os anos 30. Había representacións de Papá Noel de distintas formas. Sí, é verdad, houve un ilustrador que foi pois como o máis importante, pero claro, xa había unha imaxe moi basada no folclore e na cultura xa existentes, e había xa como un personaxe no que predominaban as cores verdes, vermellas e brancas. Entón, o que fixo este ilustrador foi inspirándose nun xubilado, ao cal lle añadiu, bueno, pois un pouco máis de barriga, os típicos coloretes de Papá Noel e tal e cual, xa cas cores da marca, como o vermello e o blanco, descartou o verde e así creou esta famosa figura que agora está en todos lados. E gustaríame facer un pequeno inciso que a pesar de que nos anos 30 se fixou a imaxe clara de Papá Noel, nos anos 20 xa apareceran algunhas ilustracións de Papá Noel en anuncios de Coca-Cola, pero non estaban tan fixas, incluso variaba o ilustrador que as facía. E agora queremos presentarvos a cuarto de ESO A, que vai a representar a canción de Final Countdown.
Por último, gustaríanos moito dar as gracias a todos os que participaron en este programa de Navidades, como por exemplo a Vanessa, a todos os profesores do coro, ao noso profesor Fran, que é o que nos axuda en todo, a organizar todo, o que nos ten que aguantar todos os martes no recreo. E algún día extra. Aos alumnos que tocaron todas as cancións, a Belén e a Laura, que nos deron estas magníficas entrevistas. As técnicas de son que temos aquí, Xulia e Lara. Básicamente a todo o mundo que participou en este humilde programa da radio que facemos. Segundo de bacharelato non é tan difícil, non vos agobiedes. E bueno, agora vamos a introducir a última canción do programa, que é All I Want for Christmas Is You, un clásico, interpretada por primeiro de bacharelato. It's time!